eso e de ver o texto que nos presentan, carecemos de... É un tema internacional, carecemos de información, polo menos no noso grupo, e así o expresou tamén os outros grupos, e o que vamos a facer é deixar, non votar a urxencia, deixarnos na mesa, que volva a vir, despois de que podamos ter toda a información e ter unha opinión e un voto pois responsable, con coñecemento do que estamos a falar. Vale. Logo se pregunta... votamos a favor, xa non. E logo se pregunta... Un comentario de un decreto, o 140/2023. Aí expone que, bueno, non somos o Concello de... Perdón, compartimos o Concello de... Non son... Compartimos. Todos son? Sí, por todos son. Atópase nunha situación de carencia de personal no Departamento da Área Económica. Entonces, nós temos un administrativo que colabora tamén con eles, non? Aquí pon, exactamente, leo, atópase nunha situación de carencia de personal. Nós tamén temos carencia de personal, porque aquí moitas veces temos comentado que hai moito traballo, hai moito de traballo e moi pouco personal para facelo. Non estamos en contra de deixar, evidentemente, que lle prestemos un administrativo, pero que nós tamén temos necesidade, non sempre manifestamos. Vale, eu comento. Nós estuvemos en unha situación igual, é máis prolongada, porque o compromiso é que vai ser breve, eso que se nos trasladou, o máis breve posible. Cando estivo de baixa a persoa, o traballador, esa mesma persoa, en contabilidade, veu para aquí unha persoa de Porto do Son. Entón, agora, a circunstancia ao revés, e o que lle pido é que sea por un período o máis breve posible. E así dixeron que iba a ser, e por eso se fixo. É que unhas veces eres o que tes o problema e outras veces é outro que ten o problema. Se antes pediches axuda, pois agora tens que... non hai ninguna obriga, eu podía negarme, pero se por un tempo breve eu creo que hai que corresponder porque é unha situación, hasta é no mesmo posto, que é o posto de contabilidade. Sí, iso é moi importante, e é fora da xornada laboral, non é... Tamén era cando viña do Son, tamén viña a veces os sábados pola mañá, outros días pola tarde, e, bueno, que vai ser o mesmo, o sea, o tempo que de dedicación ao exame vai ser o mesmo que está facendo agora. Non vamos a sorprender o noso traballo. Non. E non temos nada máis. Vale. Nada, eu nada máis, si quería saber como iba o inventario de bens, que foi a primeira pregunta que vixen no pleno, pensaba que iba a ser o último pleno ordinario e por iso tenía esa pregunta. Seguramente terá que haber un extraordinario, pero eu non quero ser pesimista. Está listo o inventario a nivel da empresa que o elaborou, pero agora tenho que volver dentro do Departamento de Urbanismo, xa o revisaron en dúas ocasións, porque é un documento difícil. E os que temos coñecemento do territorio temos que revisar sempre o que nos manda a empresa que fixo o inventario e que tamén coñece o territorio. E despois ten que pasar a Secretaría de Intervención e ten que facer os informes e todo o expediente do inventario. E iso falta, esa é a parte que falta. Que sala de urbanismo e que pase a Secretaría e Secretaría que se poña coa elaboración dos seus informes, o inventario aquí non ven todos os días, non é un expediente que xa temos a costume de facelo, é a primeira vez que, bueno, desde fai moito tempo, desde fai moito tempo. Eu recordo de tomar posesión aquí como concelleira neste caso, e estar o secretario que era Hilario, non sei se recordades. Bueno, pois Hilario dixo aquí que había unha tarefa pendente que era a elaboración do inventario. E fixaros, eu quería, era un obxectivo, traelo a aprobar nesta legislatura. O traballo está feito e o peor está feito, que é o sobre o terreo,
e agora ver o que somos capaces de facer. Non digo que non, nin digo que sí, pero non é fácil que veña que demos feito para traerlo a pleno. Pero é o primeiro expediente que lle toque despois de maio, que está listo e para poderlo levar, presentar e aprobar en pleno. E logo pasar o período de alegacións e todo o demais. Pero é imprescindible e moi necesario, o traballo peor xa está feito. Porque agora temos sobre a mesa, dentro da consolidación de postos de estabilización, temos que elaborar as bases, que xa están, para uns cuantos postos, constituir os tribunais, publicalos, facer os exames, etc. E tamén leva un tempo. Entonces, por iso non é que sexa pesimista, a ver se dentro do extraordinario e ordinario podo decir, pois aquí está, sería un objetivo conseguido, pero a situación é esa, non sei se vou ser capaz. Bueno, se é capaz, a nos gustaría non ter polo menos con máis que de 4 días de antelación para poder... Non, ainda que sean 15, xa lle É que digo por eso mismo, que é un documento que é moi extenso, por eso nos gustaría terlo con antelación de primeira plena. Bueno, pero depois hai un período de alegacións que é longo, e que, bueno, o que hai que miralo cando sae publicado. É complexo, para poderlo mirar, porque son planos, porque son todas esas, moitas das parcelas que aí veñen, de carreteras, pois estaban en documentación aquí, había as fichas xa feitas do outro inventario, que foi unha pena que non se aprobase naquele momento, pero quedou no último tramo. E alegacións eran poucas as que había, eu tiña un concepto de que interiorizado, de que eran moitísimas alegacións, e non é verdade, non sei cantas eran ao final, non me acordo, pero eran moi poucas, non chegaba a 5. Pero bueno, hai que volver a empezar, e iso non quere dicir que non se poda modificar. Bueno, ainda se vamos ao arquivo anterior estamos encontrando cousas que son sorpresas, que non dá tempo a mirar, a mí non creo que ninguén, pero a revisar, xa me gustaría asentarme no arquivo e poñerme a mirar toda a documentación que hai, ver todo o que aí está, que é interesante, pero por que mirei ese? Porque xurde ao nivel do conflicto entre, como pode pasar agora, entre Rois e Lousame, e antes xurde que pode ser que se quere facer unha inversión no sitio de Lousame e necesito esa parcela, e buscando ese edificio encontrome pois un inventario moi antigo no que figura esa parcela e unhas hectáreas de terreo que son do concello. Bueno, pois iso hai que miralo e tratar de incorporarlo antes de falar cos afectados e nada. Bueno, que iso ainda pode quedar pendiente e incluso pode ser unha alegación do propio concello ou propio inventario, pero non temos ainda todos os datos. Hai unha cousa máis? Moitas gracias.